Por primeira vez, Ribeira será sede da gala dos Premios PEL da Deputación da Coruña. O novo auditorio acollerá o acto de entrega dos galardóns este xoves a partir das 7 da tarde. Concorren nesta sexta edición un total de 94 candidaturas que optarán a 5 galardóns. Ademais da mellor iniciativa empresarial nova e consolidada, distinguiránse como novidade este ano a mellor iniciativa empresarial verde e a mellor iniciativa transformadora do rural. Tamén se fará entrega dun recoñecemento especial ao mellor comunicador en materia de economía e empresa pola súa contribución á difusión do potencial económico de Galicia e das súas empresas. En total repartiránse 72.000 euros en premios. O xurado, encabezado polo presidente da Confederación de Empresarios da Coruña, Antonio Fontenla, reuniuse esta mañá en sede provincial para emitir o fallo que non se dará a coñecer ata o día da gala. O acto aberto ao público e con entrada gratuita dará comezo ás 7 da tarde. Estará conducido pola presentadora Marta Doviro e contará coa actuación do grupo boirense The Crooners Band.